A relación da Xunta de Galicia coa residencia de Ribadeo nunca foi do seu agrado. Hai que recordar que hai 2 anos tuveron que salir ás calles de Ribadeo máis de 1000 veciños e veciñas para demandar que a conselleira se reunira cos representantes dos veciños, cos representantes da corporación. E esa misma tónica durante estes 2 anos foi así para todos os procesos. Sempre tarde mal arrastro e sempre de mala gana. De feito, chegaron a ofrecer un diñeiro por escrito, eso sí, 500.000 euros, de que a Xunta poñería, o cal supongo 20% nada máis, cando a competencia para facer unha residencia era Xunta, que non é nin do Concello, nin da Diputación. En todo caso, comprometía a financiar con 500.000 euros, despois de aportar pues, un plan de viabilidade e unha serie de documentación. Desde o Concello enviouse dirixentemente xa a finales de 2013 toda esa documentación, todo ese plan de viabilidade firmado por unha técnica competente nesa materia, e como desde final do 2013 hasta aí moi poucos días non sabíamos nada, é porque foi polo que de novo a corporación outra vez, a través dos seus portavoces, e non solamente do alcalde sino de todos os portavoces, lle diriximos un novo escrito á conselleira advertindo de que non podía ser, de que as obras estaban licitándose e que o Concello se subrogara no diñeiro que iba a poñer a Xunta, e que por favor dixeran cando firmaríamos o convenio. Ben, a contestación foi unha contestación absolutamente técnica por parte da Xunta de Galicia, dicindo que ese plan de viabilidade que enviamos pois que non era do seu agrado, e que polo tanto que quedaba condicionado ese diñeiro á corrección dese plan de viabilidade. Efectivamente, pois explicamos, matizamos absolutamente o que ten que ver co plan de viabilidade, posto que había cuestións que, dunha maneira totalmente desafortunada por parte da Xunta, se metían cuestións que son de responsabilidade municipal, nin da Xunta de Galicia siquiera. E noutros aspectos sumamente técnicos, desde o punto de vista caprichoso, porque si nosotros establecíamos que pues, o gasto en comida era pues, por caso 50.000 euros ao ano, pues eles decían que non, que o gasto en comida era 54.000. Unhas cousas absurdas que o único que pretenden é, por unha cuestión técnica, condicionar o acordo político. Pero non solamente eso, porque eso incluso foi resolto correctamente, foi enviado novamente hai uns días, sino que enterámonos, ademais, que lamentablemente todas aquelas persoas que lle queren axudar a Ribadeo, aos veciños e as veciñas de Ribadeo, para esta residencia, pois de alguma maneira, se a Xunta o que pode facer é fastidialas, faino. De feito, esta persoa que fixo o informe, o estudio de viabilidade, que traballa no Consorcio da Igualdade e do Benestar, este organismo que está conformado pola Xunta e polos concellos, do cal forma parte tamén Ribadeo, pois esta persoa foi incoado un expediente disciplinario por ter precisamente informado este plan de viabilidade para Ribadeo. É dicir, unha profesional que na súa actividade profesional ten informado 170, me parece, quero recordar que foi o número de informes sobre estas residencias noutros puntos de Galicia, simplemente por facelo a instancias do Concello de Ribadeo, pois parece ser que non é o agrado da conselleira, e non só nos dilatan para intentar non darnos o diñeiro, sino que se intentan cargar a todas aquelas persoas que nos queren axudar. De aí que a intención da Xunta de Galicia neste aspecto estarse comportando con unha maledicencia e con unha maldade fora de toda a dúbida. Agora terá que retratarse e agora terá que a conselleira contestar a este escrito que hai pois 4 días foi firmado por todos, por representantes do PP, do PSOE, de UPRI, do BNG, e tamén dos representantes das asociacións veciñales, que de alguma maneira lle vimos decir o seguinte: mire, señora conselleira, vostede parece que nos cuestiona o plan de viabilidade, aquí lle vai contestado todos os seus aspectos, todas as dúbidas, para que non teña ningún problema. Pero mire, déxese de filigranas e díganos dunha vez por todas si vai acabar aportando ese diñeiro que a Xunta se comprometeu ou non.
porque de testigos temos aos 10.100 veciños e veciñas deste concello para que tomen boa nota da actividade e da displicencia con que a Xunta está tratando en Ribadeo, cousa que non fai con outras localidades cercanas, e alegro-me moito por elas, como pode ser Foz, ou como pode ser Cervo, ou como pode ser calquera outra localidade cercana, donde a Xunta non está con tantos remilgos e está asumindo íntegramente, digamos, as inversións. Aquí solo pedíamos que nos axudase con ese exiguo 20%, que foi o máximo que dixo estar disposta a financiar, pero agora todo parece indicar que solo vai haber excusas para decir o que queren acabar dicindo, que por eles sí, pero que como no concello non facemos as cousas ben, pois non nos poden chegar a dar ese dinheiro. En todo caso, si eso é así, que non se preocupen, porque a residencia farase, porque con moito menos remilgos e con moitos menos problemas e con moita máis vocación política, a Diputación Provincial de Lugo pois outorgoulle a Chéganos 1.823.000 euros para facer a residencia. É certo que faltan 500.000, que eran os da Xunta de Galicia, pero se non hai máis remedio, o Concello acabará por poñer esa cantidade. De maneira injusta, porque o Concello non debe ter esa competencia. E máis, nestes cambios normativos que o Goberno de Madrid está facendo, pois os concellos van nos sacar de raíz esta competencia. Pero en tanto seña transitoria, en tanto este réxime seña sendo aplicable, pois nosotros vamos a aproveitalo e vamos a... Non queremos que por falta de 500.000 teñamos que devolver 1.800.000 e pico. Por lo tanto, o Concello xa se subrogou, xa nun pleno de hai 3 meses, subrogouse en esa cifra que a Xunta iba a poñar. Teremos que sacalo de outros sitios, igual teremos que deixar de asfaltar algúns camiños ou de atender algúns servicios, pero non queremos que Ribadeo quede sin residencia pola mala eficiencia da Xunta de Galicia nesta materia.